Pois ata os 3 anos falei galego, porque na miña casa se falaba galego, pero entrar en infantil hasta os 20 anos non o volvín a falar. Cambiei para semellarme á xente que tiña ao meu redor, o sea, sobre todo no colexio. Os meus compañeiros e amigos todos falaban en castelán, entonces era o rarito. Ao principio daba máis clases en galego, pero co tempo empezaban a dar menos e menos, hasta que o único galego que escoitaba era o da profesora de galego. O principal é garantir que toda a xente sepa falar galego. Eu a día de hoxe sinto a veces que non sei falar galego, porque, o sea, eu estaba estudando Ciencias do Mar e eu non sabía a terminoloxía da miña carreira en galego porque non se me daba en galego. Tiña de 20 profesores que me deron, 2 que me falaban en galego, con sorte. Entón, garantir que teñamos unha enseñanza dende os 3 anos ata a universidade que sexa en galego, mínimo, se non sabemos falar galego, non nos dá pé a falalo. Tamén garantir pois os debuxos en galego para que se normalice a lingua, porque tú se escoitas a lingua dende que eres cativo en debuxos animados como foi Bola de Dragón no seu momento ou One Piece, pois xa estás máis cara a falar o galego.